Bueno, boas tardes. Antes de nada, quería excusar a asistencia do concelleiro Juan Martínez, que non pode acudir hoxe, e tamén, bueno, facervos partícipes do falecemento do pai de Madó, traballadora desta casa de hai moito tempo, e, bueno, creo que de parte de toda a corporación, pois, transmitirlle a ela e a súa familia, pois, as nosas condolencias. Iniciamos entonces a orde do día coa aprobación da acta anterior, número 9, do pleno ordinario do 29 de setembro de 2022. Pero temos que esperar que veña a Maica para votar. Tedes algunha cuestión sobre a acta? Ben, pasamos entonces a votar a acta. Votos a favor da aprobación. Abstencións. Moi ben, pois como punto número 2 temos a incorporación a inventario de bens municipais do Concello de Muros de 2 refuxios para a espera de autobuses no Camiño Real e na Rúa Freixeiros. A proposta vén ditaminada favorablemente pola Comisión Informativa e se propón a incorporación ao inventario de bens de titularidade municipal dun refuxio de espera de autobuses no Camiño Real, coas coordenadas nas que está situado, e dun refuxio de espera de autobuses no Colexio de Esteiro, Rúa Freixeiros, coas coordenadas nas que está situado. Estes son os dous refuxios que se colocaron ano pasado, que unha vez que se aprobaron os convenios e todo isto, pois toca facer a incorporación para dar cumprimento aos convenios que asinamos coa cesión dos dous refuxios. Intervencións? Ninguna, xa manifestamos o noso voto a favor na Comisión Informativa. Señor Lago? Nada. Bueno, pois a ver si... Era mellor esperar. Era mellor esperar, porque total temos que estar esperando. Quédate xa. Sí. Pasamos entonces a votar a proposta de incorporación ao inventario. Votos a favor? Bueno, pois queda aprobada a proposta. Mocións de urxencia. Nos traemos unha moción de urxencia, como vos anunciamos na Comisión Informativa. Bueno, é unha cuestión formal, un requisito que nos exixe costas para a concesión, para renovar a concesión do Pozo do Cachón e dos Xardíns. Exixe que pase polo pleno a aceptación das condicións e a urxencia é motivada porque nos dan un plazo de 10 días para traelo, non dou tempo de presentalo, de traelo á Comisión Informativa. Intervención sobre a urxencia? Nos, como non dá para non ler toda a documentación, queremos saber se hai algunha variación con respecto á concesión anterior. Sí, pero digo, votamos a urxencia e se quere... Sí. Algúa intervención sobre a urxencia? Bueno, nos parecenos que é bastante documentación para vela, non é que sexa moitísimo, pero para vela así en 5 minutos,
Quedouse en que se nos iba a enviar antes. Sí, pero aí hubo un... Bueno, eu pensei que Manuel vola enviara e el pensou que enviara eu. Entonces, explicámola, se queredes, o tempo que necesitedes, se queredes... Si chegamos a tratalo, pois vos damos un receso de 10 minutos, se queredes, para vela. Ou explicamos. É necesario que se aprobe neste pleno? Sí. Vai xa fora de prazo ou que motivo sabe? Xa vai co plazo moi axustado, sí. Claro, pero en novembro iría a tempo ou non No. iría? Vale. Dan 10 días. E es competencia del pleno. Sí. E nos dan 10 días. Bueno, é o que che poñen aquí. A concertación de condiciones e prescripciones debe realizarse polo pleno del Ayuntamiento, non ser que o secretario certifique que esa competencia está delegada. Non está delegada. E cando chegou? Pois chegou, non sei que día chegou exactamente, pero bueno, chegou, eu creo que cando estabas ti chegou que non estaba Manuel e bueno, non dou tempo entre a comisión, pero bueno, si non considerades que sea urxente, pois... El 30 de septiembre. No. 21 de setembro, pode ser? A resolución é do 21 de setembro, pero non chegou en esa fecha, Foi cando se firmou. El 30 de septiembre. Foi cando a firmaron, pero bueno. Eu creo que chegou nos días que Manuel estaba coa ausencia por o falecemento de seu pai, me parece. A partir de la fecha de recibo de esta notificación. Bueno, aquí pon. Deberá contestar con la aceptación expresa antes de transcurrir 10 días hábiles a partir de la fecha de recibo de esta notificación. O sea, que chegar cando chegar son 10 días. Sabes? É o que digo, son 10 días. En novembro xa vai fora de tempo. Algúnha intervención sobre a urxencia máis? No, votamos a urxencia entonces. Votamos a urxencia? Sí. Votos a favor da urxencia? Abstencións? Bueno, pois queda aprobada a urxencia. Bueno, como sabedes, o 5 de febreiro de 2021 solicitamos ao Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico a prórroga para a concesión das ocupacións do Puiño do Cachón e da zona de axardinamento que acababan en ese mesmo ano os 30 anos de concesión que tiña otorgado inicialmente. Bueno, pasou o tempo, bueno, en xaneiro deste ano contestáronos pedindo unha serie de documentación, vale? Enviouse no plazo que nos daban, que tamén eran 10 días, e agora este mes chegou, bueno, a notificación da concesión renovación da concesión coas características que eles poñen. Non son exactamente as mismas, posto que a anterior concesión era do ano 91, vale? Bueno, anteriormente o que poñían pois era que todas as instalaciones objeto da presente concesión serán de uso general, público e gratuito, non se admitirán usos destinados a residencia ou habitación, eran as prescripcións particulares que traían a anterior concesión. En este caso, bueno, cambiou toda a normativa desde aquela, vale? E no que se refire ao edificio, bueno, fan unha serie... Nós tamén pedimos, porque isto un plazo acababa en marzo, que recordar, e outro en agosto. Pedimos que unificaran os plazos, porque era un rollo estar pedindo dúas renovacións de concesións no mesmo exercicio para o mesmo espacio en fechas distintas, vale? Entón pedimos tamén que, bueno, que unificasen os plazos das concesións a efectos de facer un único trámite, posto que se trataba do mesmo espacio. Bueno, aquí as consideracións que fan
que presentamos a documentación, que pedimos a unificación dos plazos e resolven someter a aceptación do Concello as condicións e prescripcións polas que podería otorgarse a prórroga. Vale? Como condicións particulares, poñen que a prórroga se otorgará por un plazo que finalizará o 31 de xullo de 2037, podéndose prorrogar por 15 anos máis se persisten as causas de interés público que motivaron o seu otorgamento. O concesionario está exento de canon sempre cando a xestión das instalacións se realice directamente polo Concello e non supoña unha explotación lucrativa, e en caso de que se leve a cabo unha explotación lucrativa en calquera zona da concesión, pois se establecerá o correspondente canon previa autorización por parte de costas da actividade ou do que se vai a facer. Vale? Eso en canto ao edificio. En canto á zona de axardinamento, piden eliminar con carácter previo o uso de aparcamento existente nas instalacións, incorporando a superficie correspondente á finalidade de xardín establecida para a concesión, para o cal deberá ser presentado o correspondente proxecto de axardinamento da superficie de aparcamento. Proxecto que deberá ser aprobado pola demarcación de costas en A Coruña previo ao otorgamento da concesión e executado no primeiro ano da prórroga. O que traemos a este pleno é a aceptación destas condicións, se así o considera o pleno. Vale. Podemos, se queredes, tratalas de forma independente, inda que aquí as tratamos de forma única, precisamente por eso pedimos a unificación dos prazos para que se pudera tramitar dunha única vez. As vosas consideracións. A ver, eu tamén digo que me parece moi precipitado, pero bueno, é o que dan 10 días. Eu non sei se sería posible, se cabe a posibilidad de pedir unha prórroga para poder estudiar isto, porque da documentación que leen así moi por encima ahora, non sabemos, daqui non se deduce se hai un deslinde, se non hai un deslinde, porque hai que considerar que ali hai casas, hai bastantes casas pegadas ao entorno do cachón, hai garaxes, hai entradas de garaxes. Isto non se refire a eso. Isto se refire á zona de axardinada, que son os 10.000 metros cuadrados do parque e o edificio, a presa e as pasarelas. Pero non sabemos hasta onde chegan os 10.000 metros cuadrados, se non hai un deslinde polo Concello. Ou por el, ou por costas. Sí, que está, E a onde chegan esos 10.000 metros cuadrados? Chega hasta... Porque inclúe esa zona de aparcamento. É que, a ver, hai non sei cantas edificacións ali que teñen salidos para atrás, que teñen... A ver, isto con la Iglesia hemos topado. Entonces, se o Ministerio de Medio Ambiente ahora mismo, e eu falo en contra dos meus compañeros que están en Madrid, está valorando os límites marítimo-terrestres de toda España todos por un igual, e non son todos por un igual, e menos en Galicia. Entonces, creo que estas cousas hai que leválas moi despaciño, porque logo encontramos con outro tipo de problemas. Entonces, a nós gustaríanos ter aquí na man unha parte do Pexón donde se vira este trozo de concesión que vamos a pedir e por donde vai a línea de deslinde, hasta onde chegan as propiedades, o uso e todo eso. A ver, e que senón o deslinde, que eu coñezo, porque o coñezo de cando se fixo esa mellora desa zona que se mellorou o acceso e se fixo unha zona con zahorra ali, chegaba hasta, incluía hasta onde está a fonte, hasta aí. E que di o Pexón? Porque, como todos sabemos, todos estamos vendo... O Pexón di que é a zona de axardinamento. Eu non sei o que di, porque eu non o mirei. E o problema que temos aí é que, como este proyectado no Pexón, que vai a pasar un camiño, que vai a non sei que, temos un problema. Eu vexo que é moi... O deslinde este. A ver. O deslinde está por a línea de fora das edificacións. Isto é o edificio do Museo do... La línea verde. Sí, a línea verde. O deslinde isto é a pista de xogos que hai, e esta é a zona esa de aparcamento que estamos falando.
Que non é unha zona de aparcamento realmente, pero bueno. E que toca? Ui, Mira, Que toca aquí? os camiños que pasan. Aí que toca. Aquí. Aí. isto é a zona dentro do parque. Pero esa O V, acceso que esa hai. V que hace aí. Esa V, aí non hai Pero nada. aí hai algo. Esta é a casa do muñeiro, que queda fora. Queda fora a casa, pero esa parte de aí, non? Sí, eso non sei o que. Non sei se é un E patio. este terreo de aí. Sí, é un... Bueno, eu... Pero que ao que estamos falando son 10.000 metros cuadrados desta tercera casa. Queda unha edificación dentro. Queda un trozo dunha casa. Non, queda un trozo do que parece un patio, que non sabemos se é un patio ou cuberto. Vale. Pero en cal? Pero non está dentro da concesión, eso. Si está dentro da línea, Non. A concesión é do parque dos 10.310 metros cuadrados do destino a xardinamento do contorno de Muñoz de Mareas do Pozo do Cachón, da pasarela e do edificio e da presa. bueno, nós non sabemos a onde chega. Non temos idea. 10.310 metros cuadrados, non sabemos se chega a coller os terreos particulares ou se non chega. Están os, pero, que pasa? os planos, pero non os a teño ver, aquí. non o sei. Eu non o sei. Están os planos, pero non, a verdade que non os teño aquí. Pero sí que hai os planos deso. Había que ver o peixón. Eu penso que había que ver o peixón. Bueno, eu digo que para... A ver, non sei se isto vai afectar a... Si esta concesión, si esta prórroga de concesión vai afectar, como eu preguntei, ao principio preguntei se isto había cambiado algo e se cambiou. Entonces, non sabemos se vai afectar ou non a particulares. Non. Bueno, nós non sabemos, que a documentación que hai aquí non sabemos. Non sabemos, Inés. Vale, dis que non, pero... Afectaba hasta ahora. O espacio é o mismo. Sí. Cambiaron as condicións porque cambiaron a normativa. El espacio é o Pero mismo que el de antes. Claro, o espacio é o mismo. Non o sei. Eran O 10.310 metros espacio é o cuadrados. mismo. Pero eran 10.310 metros cuadrados tamén. Claro, o espacio Yo non igual. lo sei lo que era. Eu daqui non o vexo, Inés. O espacio non o é sei. o mismo. Bueno, Entonces, o que é a ver, se é unha prórroga dunha concesión, o que non poden cambiar son o espacio da concesión. Claro, é unha prórroga dunha concesión. Vale. pero hai- Entonces, estamos falando do mesmo espacio. Non estamos aumentando o espacio nin disminuindo o yo espacio. non lo sei. Daqui, É exactamente o mesmo que era hasta ahora. Porque, Bueno, da porque é unha prórroga, non é unha concesión nova. vale, pero con modificada. Porque, por exemplo, di, ahora non se pode aparcar. Vale, e Es que antes non tampouco decía podía. nada. Antes non decía nada. Antes non decía nada. Vale, a pregunta é, vai afectar a bens particulares? Non o sabemos. Exactamente como hasta ahora. Bueno, de aquí o que hai que votar é isto, non? O que hai que votar é isto porque é o que nos pide Bueno, Costas. pues, isto non dice nada. É o que nos piden, exactamente. Ya lo sé, pero necesitamos máis documentación, penso eu. Se non houbera, se o linde dese parque non houbera propiedades privadas, pois me parece moi ben, o sea, que fora máis grande ou máis pequeno, era todo público e que non pasaba nada. Pero o problema é que non é así, E precisamente en esa zona de aí sempre hubo moita conflictividade cas traseiras dos edificios, os terreos e todo, sempre hubo. Iso unha. E outra, a xente ten garaxes con entrada por ese lado. Entonces, vai afectar ao tránsito normal para a entrada nos garaxes? Non sabemos. Que eu sepa non. Bueno, pero que eu sepa, non sei. Entonces nosotros non vamos a poder votar a favor. Isto porque creemos que non tenemos documentación suficiente. Bueno, teñen a documentación que nos envía Costas, que as condicións que nos envía Costas é exactamente a mesma que temos nós. Vale. Señora Lago? Estamos mirando aínda. Vale. Vostedes queren facer algunha intervención ou queren esperar a ler un pouco máis? A ver, a min pareceme demasiado importante como para botalo así a bote pronto. Nin ordenadas están as fotocopias, creo. Eu non son capaz de seguir o fío desto. E, efectivamente, aquí fala de que para otorgar unha prórroga. Pero, bueno, así como cambian as condicións, a min gustaríame que polo menos se nos tivera mandado co resto da documentación do pleno, aínda que non fora comisión porque non daba tempo, non pasa nada, e polo menos teñamos tempo de consultar pois o que comenta a señora portavoz do Grupo Socialista, pois podíamos ter consultado o PSOE e o que nos consideráramos oportuno e conveniente. Bueno, así, e facer eu un non acto teño de fe o que problema vostede nos... en deixalo.
O que corremos o risco é de que consideren caducado o expediente. Pero, bueno, non teño problema en deixarlo. Se o deixamos, que seades conscientes de que é posible que declaren a caducidade do expediente por non presentar o acordo en plazo e que nos manden empezar todo de novo. Finalmente, quero que sepades, Que vale? día Non chegou íbamos xa isto? fora de prazo. Cando remata o prazo? Que día chegou isto? Dixo antes que xa íbamos fora de prazo, non? Eu sei que se non é hoxe, é destes días. É dicir, é agora. Por iso tentemos por urxencia. O dibuixo que tendes aquí, que pasa que aquí en blanco e negro non se ve moito, pero bueno, vedes o que é a zona marcada, vale? Tampouco teño problema en dirixirme a Costas e pedirlle que nos dé amplio plazo, está na súa man facelo ou non, se o queredes deixar encima da mesa. Pero bueno, que seamos todos conscientes de que é un requerimento, nos dan un plazo para facelo e que o din claramente, se non hicieren manifestación alguna en tal plazo ou non aceptaran as condiciones, declarar concluído o expediente por desistimiento del peticionario con base en el artículo 152.11 del reglamento. Nós podemos pedir que unha ampliación da mitade do plazo, de 5 días, me parece. Pois pide. A ver, nós somos conscientes, pero se xa na comisión informativa comentou que iba a traer unha moción por urxencia, o día que enviou a documentación do pleno podía ter enviado isto tamén. Sí, ten razón. E que polo menos tiñamos visto eu non o PSOE estuve na algo. comisión informativa que non dai chegado, que estaba na Coruña, e a verdad que eu pensei que mandara o secretario pensou que mandara. Entonces, bueno, aí tendes razón. Claro, é que é como ter que votar a cegas, é dicir... Bueno, o que votamos é o que está aquí. Xa, pero... Nós igual que vos. É dicir, que se perda a concesión porque non se vote isto a favor cando é un espacio que sí dá un servicio de aparcamento e vai a crear un malestar, porque eso hai moita xente que aparca aí, non? Bueno, pois xa ves o que pon Costas no seu informe. La contaminación de los vehículos que circulan por el aparcamiento incluido en la concesión incide negativamente en la calidad del ambiente del dominio público marítimo terrestre y del litoral, no siendo por tanto ambientalmente sostenible su existencia. Pero ahí en consecuencia, procedería a la denegación del uso de aparcamiento incluido en la concesión, quedando acreditada la existencia de razones ambientales. Xa, pero aí en todas partes. Xa, pero isto é o que hai, o que Costas considera e así o acredito. Podemos valorar esa prórroga ou non? Hai que saber que mirar o registro de entrada para saber cando entrou. Ahora, eu non teño acceso. A ver, eu se queredes o intento e facemos outro pleno a semana que ven para ver. Sería o que corresponde, é que nos está facendo responsables de non votar isto cando non temos la documentación. É que non sabemos cando acaba, Inés. Acaba hoxe. Eu creo que sí, ou acabou onte ou hoxe, ou que non estaba na cuenta de chegou. Se acabou onte, É que vostede está intentando facernos responsables de non aceptar isto cando nós o que queremos o total da corporación é velo para poder votar en consecuencia. Xa, pero a ver, non estamos pedindo nada do outro igual mundo. que nós porque está a documentación que chegou. Pero vostede xa tivo 5 días polo menos para velo, e nós non. Nós temos 5 minutos. Eu, sí, o que quero é que seamos todos conscientes do que hai. A min tamén me parece unha cousa moi precipitada, unha forma un pouco irracional de sacar isto do aparcamento, porque ademais non hai moito tempo que fixeron a autorización para meter a Non van a dejar circular por allí. Non van a dejar circular por allí. deixan, porque cando fixeron... Lo dices tú, Inés. A ver, cando se fixo obra de botar esa hora. Esa hora fixo con autorización de Costas. E se lle explicou que ali había que botar esa hora porque había accesos a garaxe. A mí non me vale eso. A mí as decisións de Costa tienen que ser decisiones por escrito. Bueno, pois non hai vinculantes, porque non pode ser. O que eu trago a consideración do pleno, o que creo que hai que facer. Co plazo que nos dan, se o considerades ben, e se non o considerades, deixámoslo encima da mesa, tratamos de pedir unha prórroga do plazo, se é que non las dan, e se non la dan, bueno, pues tenemos que empezar o expediente de nuevo, se así o considera Costas. É o que vos teño que decir. Pero hai accesos a garaxes aí. Hai accesos. Sí, hai vivendas. Sí. Hai vivendas que dan directamente. Pero hai accesos a garaxes. Ai, sí. Cando se botou ali a Zahorra, que Costas non nos quería dar permiso, porque decía que iba a ser un aparcamento e tal, explicouselle que ali había accesos a garaxes pola parte de atrás e que por eso que había un montón de baches, ali había moitos fochancos, era un proxecto creo que deixara
que se facía a medias co Concello de Outes, e, bueno, un proxecto destes turísticos que estaba financiado, non me acordo por quen, e se facía entre varios concellos. Aquí o que se escollera fora ese, e bueno, hubo que explicarlle que ali había entradas de garaxes e todo eso. En aquel momento autorizaron. Claro, que deixar eso sen aparcamento é que é un follón, E nos recorremos nosotros. O problema non é deixar sin aparcamento, o problema é deixar sin acceso. Porque hai casas que teñen acceso solamente pola parte de atrás. A ver, eu entendo Igual concesión, que gañar terra na o proxecto de xardinamento este que hai que mandarlle, deixando o acceso para esa xente. Vale. Inés, eu con costas, eu creo que todo ten que ser por escrito. Claro, é que hai que mandarlo por escrito. A mí non me vale que diga, é que ven aquí o director. No. E yo podéis pasar. A ver, eu creo que este proxecto que eles nos piden de xardinamento desta superficie, en ese proxecto hai que deixar libre o acceso para esa xente, para que poda acceder. Yo non o sei. Eu sí, hai que deixalo. Hai que deixalo. E eles saben, son conscientes de que ali hai entradas de garaxes. Entonces, se se fai un xardín ali e lle pasa un rosal diante, xa non poden entrar. No, hombre, o proxecto de xardinamento ten que deixar un carril de acceso para esas parcelas, vale? E así se vai a enviar. Despois vai a depender de que les o aproben ou non, pero vais enviar así, porque hai acceso, ali ten que haber acceso. El proyecto deberá ser aprobado por la demarcación de costas de A Coruña. Nada máis, o seu concello, ni voz ni voto. O concello ten que facelo. Bueno, e se Costas non está de acordo... Hombre, eu entendo que se aprobaron aquela obra no seu día, onde se lle explicou que había accesos e que o que se estaba facendo era condicionar o pavimento con zaorra compactada para que a xente pudera entrar co seu coche no garaxe porque non podían, entendo que o van a aceptar. Pero bueno, entendo yo, non sei se Costas non está sendo moi racional, pero bueno, entendo que se no seu momento se aprobou esa obra contando con que había accesos a garaxes e por eso se deixou meter a zaorra, entendo que agora tamén o deixarán. E podes aprobar a prórroga da concesión con condicións? Ou ten que ser se aprueba ou non se aprueba? Con condicións nós? Sí. Non, nós temos que aceptar as condicións que pon Costas. Podemos facelo de outra maneira. Podemos aceptar, que iso era o que os comentaba antes, as condicións respecto do edificio e non aceptalas respecto do xardinamento. Me parece mejor. Ou pedir a prórroga respecto da zona de xardinamento a expensas de que se lle envíe ese proxecto e non nos digan que non lo van a aprobar. Estou dicindo, estou preguntando, estou dicindo, pode ser con condicións? No, que decir, nós o que podemos facer é decir, aceptamos, vale, as condicións e as prescripcións respecto do muiño de mareas do Pozo do Cachón, da Presa e Pasarelas. Vale. Respecto da zona de xardinamento, e dado que ali nos poñen unha condición previa e hai un acceso para uns garaxes, pedimos que nos den o visto bo a un proxecto de xardinamento antes de aceptar as condicións. De todas formas, que sepades que, inda que non aceptemos as condicións da prórroga, Costas pode cerrar o acceso, sin máis. Vale. Pero vamos a ver. Vamos a cerrar igual, quero dicir, se o aceptamos, se o cerran. Pero se non aceptamos, van a cerrar seguro. Non lo sabemos. Eso de que lo van a cerrar seguro ya lo veremos. Ahora, se é unha concesión, deciden eles. No, pero me refiro. Se acabó. Si nós non aceptamos, revirte a Costas, vale, e Costas vai facer ali o que considere. E se non aceptamos o do xardinamento, cal é o persuicio? O interesante é ter o muiño, porque se non o aceptamos, sigue sendo de uso público, non? Costas, pois fará ali o que considere. Eu, inda que é un traballo de mantemento que fai ali o Concello importante, entendo que é necesario ter esa parcela, porque se fan actividades, porque e se non a temos, e se siguen facendo, e se non a temos cada vez que, sí, pero hai outras festas e outros eventos ali, e se non o temos cada vez que haba
que facer ali unha cousa hai que pedirlle permiso a Costas. E logo tamén é un espacio Que de outra maneira nos comunicámoslo, pero desta maneira temos que pedir autorización. E agora comunicamos e non se pudo facer. Non é que non se pudera facer, está vostede empeñada en eso, xa yo expliquei varias veces. Podíase facer, o que non se podía eran facer actividades lucrativas, que é o que di aquí, que hai que facelas pagando un canon. E iso foi o que se lle explicou a todo o mundo. Pódese facer a festa. O que non se pode é meter os chiringuitos ali e cobrarlles sin notificarlo a Costas, porque iso é o que non deixa. E se lle notificaba, podíase. Pois co plazo que hai que facer as cousas con Costas e pagando o canon correspondente, etcétera, etcétera. Eso, sabe, eso como son os chiringuitos nas zonas de dominio público e como é todo. Yo digo porque como allí lo subo toda Eu a vida. creo que debíamos ser todos conscientes do que nos xogamos aquí. Si non nos aceptamos, nós sempre podemos renunciar, si despois non nos interesa, vale? Pero se non nos aceptamos, corremos o risco de que revirta a Costas e que cada Costas nos diga, mire usted, pues, por aquí isto é zona de dominio, non se vai a pasar ni coches, ni personas, ni se van a realizar actividades e punto. Nós podemos aceptalo, mandar o proxecto e se despois non nos convence, sempre podemos decir, pois mire usted, renuncia a concesión. Nós, desde o Grupo Socialista, creo que propoñemos solicitar a prórroga da concesión do Muiño e da Pasarela. Exclusivamente. A menos que teñamos 5 días para poder ver a documentación e cerciorarnos de que non vai pasar nada. Eso non nos vamos a cerciorar en 5 días, porque non nos van a... Ainda que nos den unha prórroga, a documentación vai ser a mesma. Esta é a que teño. Pero nós podemos consultar outro tipo de documentación, Inés. Eu o que digo é que para renunciar temos tempo. Nós o que lle pedimos é que pida unha prórroga para poder aceptar ou non todo e convoque un pleno extraordinario para poder votalo en consecuencia. É que é o que falamos, nós somos moi conscientes do que pasa se isto non se aproba ou non, pero hai que miralo. Hai que votar en consecuencia, que non estamos aquí a dar que sí, solo porque... Non, a dar que sí, que non. Eu o que digo é que eles son bastante estrictos en estas cousas, ou a documentación que mandan é a que tendes diante, non mandan máis, e o que nos piden é, no caso do xardinamento, a condición previa de terminar este uso. Eu creo que o máis prudente sería aceptalo, e se despois o proxecto que se envíe deixando acceso para esta xente non se acepta, bueno, pois temos tempo de dicirlle, bueno, pois mire usted, aquí ten a de volta a concesión, porque eso se pode facer en calquera momento. O que non se pode facer en calquera momento é aceptar. Pero, mire, nós non sabemos cando chegou, porque non nos dixo aínda en que prazo chegaba. Non nos dixo aínda se estaba caducada ou non, ou se estábamos fora de prazo. Non nos dixo de canto era o prazo. Non podo dicir exactamente, porque pero quere que votemos que sí. E nós estamos lle pedindo que pida unha ampliación de prazo para poder votalo e poder miralo. E se se fai, o noso apoio para manter o cachón vai no ter. Porque o noso último que queremos é que se perda a concesión, pero queremos facelo ben. É que non sei de cando é, porque estas notificacións chegan polo sistema este de... por SIR, vale, e o secretario non estaba eses días, entón non sei exactamente de cando é. Recibido tal día, que se non... Sí, pero quero dicir que non o sei, porque chegan por SIR, non chegan polo registro normal. Eses días o secretario non estaba, porque foi os días que colleu cando, bueno, que lle correspondían cando morreu o seu pai, creo que foi. Eu non teño a fecha de recepción, pero bueno, mirámoslo. Claro, e que días non estuvo? Que días non estuvestes, Manuel? Pero que tontería, tío, si es que hai que mirar a fecha. 15 días. É que hai que mirar a fecha. Semanas que debeu de ser de 1 a 20. Sí. Por aí. Ya. Por eso digo que se non está, pois faránlle, son 10 días hábiles. Se non acabou, estará a punto.
Entonces, bueno, o poño a vosa consideración. Eu, personalmente, entendo que deberíamos aceptala, ver se despois aproban o proxecto ou non o aproban, e se non o aproban e se trae aquí ao pleno de novo, pois pode renunciar. Para iso sí que hai tempo. Renunciar podese renunciar en calquera momento. Entonces eu creo que é mellor curarse en salud. Sí, tamén, bueno, a opción de o cachón por un lado e o espacio ese por outro, Claro, e pedir unha prórroga dese espacio. Sabe o que pasa? Que eso é un pouco incoherente con que pedimos de que nos unificaran os plazos. Vale? Xa, pero Eso é un pouco incoherente co que nós pedimos no seu momento, que era que nos unificaran os plazos da concesión para non ter que estar tramitando 2 veces o mesmo. claro. Pero ahora Bueno. mismo nos encontramos en un problema que non é culpa nosa, Eu teño que decir as cousas. Despois, De todas formas, esa incoherencia sálvase pedindo a prórroga só para aceptar as condicións e que manteñan, se ao final a outorgan, que manteñan a mesma data que a do edificio. teñen que querer. Pero teñen que querer todo, Claro. Tamén teñen que querer aprobar o proxecto e teñen que querer outorgar. Eso xa No, sabemos. a ver, otorgalo evidentemente, pero isto é unha proposta de resolución. Eles nos dicen, se vostedes aceptan, teñen a prórroga. Vale. Iso é o que nos están dicindo. Xa. Eu creo que para renunciar sempre hai tempo. Entonces, bueno, si vos parece, sometémolo a votación, nós comprometémonos a traer no pleno do mes que ven ese proxecto de axardinamento para que o vexades e o se aprobe polo pleno e así o mandamos. Porque para eso sí que non dan plazo. Dan un plazo para executalo, vale, pero non dan un plazo para enviálo. Pero de que teñen que ter antes de outorgar a prórroga, non? Sí, deberá ser presentado el correspondiente proyecto de ajardinamiento de la superficie. Deberá ser aprobado previo al otorgamiento y ejecutado en el primer año de la prórroga. Pero para eso, que decir, para que nos dan plazo para aceptación polo pleno. Sí. Vale, nos mandamos a aceptación, dentro dun mes traemos o proxecto de axardinamento con esas cuestións que vos considerades, traes ao pleno, se lle envía, eles se o aproban, otorgan a concesión e dan un ano para executalo. E logo quen o executa? Costas ou o Concello? O proxecto de axardinamento? Non. Sí. Estamos facendo o mantemento. Nós imos facer unha pregunta. Dime. Para Lisanes ali había unha área de recreativa, había un parque, estas cousas. Eso, a posibilidade de volver poñer un parque entraría na concesión? Porque iso aquí non queda claro, fala, Entendo sí que fala que de sí, que non igual hai. que o hai no Artón de Esteiro. Pero aquí ahora mismo non o hai. Houbo, Sí, pero non o hai. Pero bueno, eso entendo que eso non poñen problemas para facer unha zona de axardinamento para colocar uns elementos dun parque infantil. Pero bueno, pódese incluir nesa proxecto de axardinamento para que ter máis garantía. Pódese facer en ese proxecto de axardinamento. Sí, a ver, os que puxemos na zona do Cabo, eso é zona de dominio público, e aí únicamente nos pediron unha comunicación previa. Porque non son elementos edificatorios, vamos, non son inmobles. Aquí dice los documentos aportados por los siguientes. Documentación acreditativa de la entidad del peticionario, en su caso del compareciente. ¿Qué documentación aportó el Concello? Porque aquí non está. Para pedir a prórroga da concesión. La que se refiere al artículo 176 del Reglamento General de Costas para la tramitación de la prórroga. E de cuál es? Por que non ven con isto, Inés? A solicitud. A documentación que aportaste vos. Aportamos la certificación de que yo soy la alcaldesa. Eso es otra cosa. Aportamos la orden de que en su día, bueno, sabía la documentación que teníamos, que es cierto nos costó bastante encontrar. La concesión anterior, que se acabara el plazo,
non aportamos nada mayores, el terreno es de ellos saben cómo es. Modificamos entonces a proposta nese sentido, aceptamos as condicións estas tal e traemos para o seguinte pleno o proxecto de axardinamento para que o vexamos todos e se despois non nos convence sempre temos tempo de renunciar. Pareceos? Como, a ver, repite. Que ahora mismo aceptamos as condicións que nos poñen. Traemos en novembro o proxecto de axardinamento. Si eles si non nos convence o que nos digan, pues renunciamos á concesión e se acabou. Bueno, nós imos a pedir, imos a aceptar así a condición de que sí que se poña un parque ali, porque é unha zona que precisa adecuación para os nenos. O parque que hai en Baño quedaselle pequeno e ali xogan un lote de rapaces. Entonces, como entendemos a necesidade que hai e a falta que ten, pois xa que hai que quitar o aparcamento, polo menos que se poña unha área de lecer para nenos. Sí, bueno, a ver, nós cando puxemos as porterías, eso que colocamos agora, non nos preguntéis se podía poñer condicións e chamo que non. No, pero nos poñemos a condición para votar a favor. Eles din de incluir dentro do proxecto de axardinamento unha zona de parque infantil. Nós cando colocamos as porterías, eso na pista que os bancos e todo eso, fixemos unha comunicación previa e non houve máis problema, Pero bueno, podemos facelo así, incluir na zona de axardinamento. Que quede reflexado no proxecto. Claro, un pequeno parque infantil. Pero non sería neste pleno. Eu vou me abster. Nós tamén vamos a estar. Bueno, pois pasamos entonces a votar a proposta, quedando de que se lle traerá o proxecto de axardinamento no próximo pleno. Votos a favor? Sete. Abstencións? 5. Vale. Pois queda aprobada a proposta. Parte de control dos órganos de goberno e fiscalización. Damos conta das resolucións da alcaldía, números 10 e 16 do 2022 do 1 de setembro ata o número 1130 do 30 de setembro e das xuntas de goberno local, números 21, 22 e 22 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención. En rogos e preguntas, tiña unha pregunta que quedara sen contestar da señora González sobre unha factura de 650 euros, creo recordar, de unha empresa que se chama Comunicación Independente Galega. Son unha factura de publicidade dun xornal que se chama Crónicas do Barbanza, das Carrilanas. E onde sales? É un xornal destos que sale, que reparten polos concellos. Non, eu creo que hai por aí algún exemplar. Aquí en Muro reparte? Sí. Eu creo que nada máis, que fora o que quedara sen contestar. Vale. Logo se pregunta, señora González. Bueno, nos queremos preguntar polo vertido que hai en Valdexería, que nos comunican os veciños de Valdexería, que mandaron un escrito firmado por todos, queixándose do funcionamento da obra que se fixo ali, que se recolleron as aguas, según eles, din que se xuntaron as fecales cas pluviales e que ahora mismo mandaron fotos e saleu no Facebook, en todos os lados, que eso está, que sale as salidas dos váteres e os desagües e lavadoras e todo eso, que sale para arriba. Entón, queremos saber se o Concello é consciente de que está pasando eso e se vai buscar unha solución. Conscientes somos, hai tempo. Non é un problema de que se mezclaran as fecais con as pluviais nas obras que se fixeron. É un problema de saturación no bombeo e de que existe, estamos agora levantando, as tapas dos rexistros que estaban tapadas polo asfalto na carretera, vale? Quédanos aínda algunha por levantar e metendo cámaras para ver onde está o problema, e o que detectamos é que hai cando cae moita tromba de agua, se sobrecarga o bombeo e fai unha especie de circuito cerrado onde está bombeando en circuito cerrado, e
ao saturarse, o que fai é volver, en vez de ir, volver, vale? Parece que pode ter unha solución, isto está máis ou menos encaminhada xa, bueno, están os informes agora en Aguas de Galicia porque entendemos que é un problema da rede primaria do saneamento, e claro que somos conscientes, levamos xa bastante tempo traballando con eso, porque xa fomos conscientes na primeira tromba de agua que caeu. Vale, a propósito desta pregunta, queremos saber si, desde o Concello, si todos somos conscientes, vistos os presupostos da Xunta de Galicia, donde nós pedimos, creo que todas as corporacións, cada vez que íbamos á Xunta, pedíamos unha subvención para solucionar os problemas dos vertidos e o saneamento xeral do Concello de Muros, e ninguén conseguimos que, desde que a última vez, desde que gobernou o Partido Socialista, desde que está o Partido Popular na Xunta, nunca nos botaron unha man en ese sentido. O único que recibíamos eran multas continuamente por diversos vertidos. Queremos saber se hai algo neste sentido. Home, pois nós, a verdad é que non teño que... Ese trato non foi o que nos deron. Nós, cando lle notificamos o problema que había en Esteiro cos pozos de bombeo que se afundían ali na Ribeira do Maio, foi Aguas de Galicia quen fixo esa obra e quen o amañou, coa AXI neste caso, para a renovación do pavimento, digamos que se coordinaron para facer a recuperación dos pozos que estaban hundidos, porque aquelo, bueno, unha zona de area e se difundiran, e a AXI para renovar o pavimento da carretera. Nós temos un proxecto de saneamento importante ahora mesmo en Aguas de Galicia, que esperamos que si todo vai ben e si Costas nos chega a autorizar, nos financie tamén Aguas de Galicia, e ao trato que temos con eles, bueno, pedimos a revisión de todo o sistema de saneamento, da conductividade, bueno, a nós sempre nos atenderon ben en ese sentido. Eu creo que tamén lle pedimos axuda neste caso e estou segura de que a vamos a recibir. Bueno, nós tamén nos recibiron ben, pero mandaron ni un euro. No, aquí sí. E de momento, aquí sí mandaron. Estou dicindo que a obra da Ribeira de Maio fixeron a eles. Bueno, benvidos sean, se é verdad que van a mandar, pero eu teño que velo. O decreto 1051 e o 1052 son 55.000 euros de gasto e non sabemos de que son, porque non hai copia do gasto. Non van as facturas? No. Non sei se foi un error a hora de imprimilos. E de que son? De memoria non o sei, teño que mirar. 1051 e 1052. É máis o 1051. 1051, xa deixo. Me parece raro, porque habitualmente sí que van as relacións de facturas. Sí, pero bueno, pode ser un erro, non sei. Comprobámoslo e comentamos. 1051 e 1052. Bueno, se comprobámoslo e mandámoslo, vale? Sí. Bien, nós queremos preguntar que é unha petición moi importante de todos os veciños de todas as parroquias, a situación dos camiños que están sen limpar, e do casco histórico están as pedras todas verdes, e que a xente, xo dixemos no anterior pleno, acercas ao Concello porque hai un montón de caídas pola rotura das pedras, e eu creo que polo limo que teñen as pedras, e se se vai a poder solucionar isto de alguma maneira, porque somos conscientes de que non hai xente na calle suficiente para atender isto. Sí, bueno, a ver, tratamos de atender todas as intervencións ou de manter os camiños o mellor posible. Creo sepa, nestes últimos mes non houve ningunha desas caídas que vostede comenta, e, bueno, como todo, efectivamente non hai moita xente traballando na brigada, porque, bueno, hai que sacar algunhas plazas, non xente que se xubilou, e esperamos ir pouco a pouco. Ahora estamos ca OPE, casi que acabemos ca OPE, esperamos poder sacar esas plazas e que a brigada este plenamente operativa. Nós propuxemos, cando foi de negociar o presuposto, propuxemos a creación de plazas para xente na calle, e
En ese momento dixeron que non e o resultado é isto, que hai unha deixadez enorme. Estou mirando os decretos, efectivamente falta o anexo, pero bueno, mandamos, sí. Vale. Bueno, seguía dicindo que é unha deixadez enorme precisamente porque non atenderon a petición nosa de crear postos de traballadores na calle. Tamén queremos saber se desde o Concello se solicitou a Europa, como vimos actualmente nos periódicos e na televisión, cada 2x3 vemos as axudas que está mandando para as peatonalizacións e a humanización dos cascos e dos povos, que aínda que non teñan casco histórico, como en Ribeira deron 1 millón de euros, a Porto do Son deron 800.000 euros, a Ames 1.600.000 que saleu onte, a Noia outro 1.600.000 e o Concello de Muros, por que non solicita estas subvencións? Xa yo dixe máis dunha vez, temos solicitada unha subvención para a rehabilitación do barrio do Carmen, mandaron un requerimento de documentación creo que en setembro ou por aí, que se contestou e estamos á espera de que resolvan. Pois nós mirando as xuntas de goberno e tal non encontramos ningún sitio que se solicitara esta subvención. Sí, en xullo foi, me parece, non? Creo que foi en xullo. Pero bueno, si teñen moito interés, pois tamén lle podemos enviar unha copia. Nos volvemos a preguntar outra vez que pasa ca peatonalización da calle de arriba, que foi unha promesa do Grupo Popular cando se aprobou o presuposto. Fixos algo deso? Non, na verdade que non. Vale. E vais a facer antes de que se acabe a legislatura? Esperamos que sí. Nós esperamos que sí. Que máis? Como está, que se fixo con respecto ao problema dos veciños de Esteiro que teñen con costas da línea das súas propiedades? Que se fixo desde o Concello de Muros? Bueno, fixemos unha xestión na Consellería, vale, para que a través da Conselleira que pedimos unha reunión, unha cita para tanto co Ministerio de Transición Ecolóxica como co Ministerio de Facenda para ver se nos dan máis información sobre este procedemento. E que Consellería? De Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, a que corresponde. Esteiro, para o do Esteiro. Non se acordou nada tampouco nas xuntas de goberno desto? Non, enviamos a documentación que se acordou no pleno, vale. Estamos á espera de que se nos piden algún informe facelo bueno, fixemos algunha xestión pero en ese sentido, para ver se somos capaces de que nos reciban e nos den algunha información de primeira man. Bueno, pois existe un informe favorable da Comisión de Urbanismo da Xunta de Galicia con respecto a este problema que creo que o están pasando por encima e creo que o problema é bastante grave como para non ter partidismos, non falar de partidos políticos, sino de problemas moi importantes para a xente. E hai un informe favorable que habíamos cando estaba gobernando o Grupo Socialista e estaban esos urbanistas que tan caros parecían e que mandaban de falar a xente castelán, pero conseguiron que non se tirara un edificio abaixo e conseguiron cambiar as líneas de costas, gustaríanos que se recabara toda esa información porque é importante e hai un informe que creo que se trouxe ao pleno, aprobouse aquí, un informe favorable, dispós de moitas veces, de moitas voltas na Comisión de Urbanismo cando estaba en Carna, e fíxonos un informe favorable para presentar no Ministerio. Eu creo, pero ahora non me acordo perfectamente. Está. Creo que se mandou. Sí, pero está mal, eso está no Ministerio. Está no Ministerio. Vale, pois é unha tranquilidade porque senón habería que empezar de moi atrás. O informe favorable que hai da demarcación de costas, hai un relatorio de toda a documentación e de todos os informes que se aportaron a efectos de que eles fixeran ese informe favorable e se inclúe ese informe. Efectivamente, fixos un traballo grande en esa época e ahora mismo que repunta ese problema outra vez, consideramos moi necesario que recaben esa documentación para mandala. E se xa mandaron, pois bueno, millor e que creo que aí todos temos que mollarnos para... Todos temos que apoiar. Sí, todos temos que mollar. A Escola de Seguridade de Silleda sacou plazas para policías, sacou cursos para preparar a xente para policías locales e desde os concellos mandouse xente. Desde aquí mandouse alguén? A Escola de Astrada? Sí, da Estrada, en Silleda, non? Bueno, nos transmitimoslle toda a información e as convocatorias de cursos a Protección Civil, o GES, a Policía e eles, bueno, algúns valoran facer os cursos e outros non.
Pero sí que se lle transmite toda a información de convocatorias de cursos, insistimos, porque creemos que igual que facemos co resto de traballadores, lle mandan todas as convocatorias de formación porque entendemos que é importante actualizar coñecementos en todo, para todos os traballadores públicos. Aquí ahora mismo ca nova lei é imprescindible que teñan un curso, senón. Con respecto aos atrasos, os xuros e os atrasos e as costas están pendentes en pagar, fixos algún pago máis, porque non nos vin? Sí, de feito, na nómina deste mes tamén se inclúe algún pago. Deste mes? Sí. Vale. E como está? Falta moito eso por pagar? Creo que faltan, se refire particularmente ao GES, supoño. Non, a todos. Non, bueno, a xente ahora mismo, que eu sepa, excepto erro ou omisión non intencionada, teñen recoñecidos xa os trienios que teñen, vale? Sí. E se lle está pagando desde xaneiro a todo o mundo, e os que se van cumplindo se van pagando tamén. Outro tema é de para atrás, pero actualmente de aquí para diante, sí. Desde xaneiro, a xente que se lle recoñeceron os trienios, se fixeron os recoñecementos e lle foron abonando. E a xente que ten sentencias firmes e está executando as sentencias tamén se lle está pagando de hora para diante? Sí, claro. A ver, a xente que ten sentencias firmes xa están todas executadas. No. Ni para atrás. Executadas na parte de declaración de traballadores definidos, fixos, sí. E a parte de pagos, a gran maioría tamén. Hai algunha que está chegando agora a liquidación de intereses, esas cousas, e algunha se pagou este mesmo mes. O coñecemento que temos nós, señora alcaldesa, non é ese. É que está moi atrasado, que a xente está moi enfadada e que van a tomar outro tipo de medidas. Co cal sería importante que se falara ca xente e que se intentara solucionar ou poñer polo menos uns plazos de pago, que non os hai. E creo que hai cantidades moi importantes pendentes de pagar. Non, está equivocada. Hai cantidades moi importantes, algunha, en 2 casos que eu sepa, e son do GES. Pero bueno, son liquidacións, porque están facendo as liquidacións ao xulgado. É dicir, están notificando as liquidacións. E son 2 casos, que eu sepa, o resto está todos pagados. Pero en execución non están notificando as liquidacións. En execución están executando unha liquidación que está feita, senón non é unha execución. Non, pues están liquidando os intereses a la fecha de tal e cual. Bueno, é o que lle comento, que hai 2 casos que eu sepa, o resto están pagados. E algunha cantidade pequena de algunha outra cousa, este mesmo mes se pagaron cantidades en ese sentido. Bueno, ojalá sea verdad. Bueno, e por último, vimos na prensa que firmou outro día co presidente, co noso presidente, co presidente da Diputación, presidente de todos, que por fin firmou o convenio para facelo parque. Desde aquí queremos dar as gracias outra vez ao presidente da Diputación da Coruña, porque esta legislatura creo que Muros deixounos moi ben, se non fora pola Diputación. Se non fora pola Diputación da Coruña, agradecemos, pero depende con que nos compares. Os convenios que firma con Vimianzo de 140.000 euros. A Xunta de Galicia, comparos ca Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, o seu compromiso con este Concello é bastante máis que un post, e que dous, e que tres. Nos lo vemos. De todas formas, nos seguiremos dicindo a Diputación da Coruña que todo nos parece pouco, e que seguimos pedindo para os nosos vecinos. Moi ben, moitas gracias. Señora Lago? Por que motivo non houbo xuntas de goberno ordinarias no mes de setembro? Só aparecen 2 extraordinarias. Pois polo motivo que lle explicou antes o secretario, colleu vacacións. 20 días, que tamén lle corresponde. En que situación se atopa a cesión do terreo lindante á Escola Infantil de Tal? Pois sigue igual, mandamos a 3 propostas para facer as distintas parcelacións e de momento non temos moita resposta. Eu non sei se cambiaron a persona que está ali na comisión, o vice, non me acordo como era agora o cargo exactamente, e non contestaron máis. Pero bueno, insistiremos no tema, sobre todo porque entendemos que tampouco hai que complicarse tanto a vida, que con que nos deixaran utilizar un trozo o tempo que durante os anos, que sería suficiente. Nos entendemos que non é necesario proceder a esa parcelación, pero bueno, eles o pediron así.
pero non deron resposta como tal ou... Non deron máis resposta. Vale. O calexón da Rutela, entre os edificios Portal, Senibaí, atópase en un estado lamentable. Rogámoslle que o adecenten para poder darlle uso. Da mesma forma, as rúas de Muros están todas cheas de verdello e supoñen un risco importante. A parte das rúas de Muros, isto está pasando tamén na gran parte das aceras de todo o concello. Rogámoslle que pasen a limpialas, a quitarlle o verdín. Moi ben. Cando se vai rematar a obra de Portugalete? Xa yo preguntei noutro pleno que se fixo co pozo que ali había. Vostede díxome que iba a quedar ben, o pozo pero... estaba seco, vale, e se cegou. Pois estes días rebosa agua. Sí, xa nos dixo, outro día veu o que falta ali é colocar o alumbrado, creo, e levantar as tapas de alcantarillado. As da carretera están levantadas, eu falo xa só do aparcamento. Non, vale, o que falta é eso. Xa nos dixo outro día o contratista, cando eu fun ali a ver o pozo, que efectivamente estaba seco, díxome que cerraban porque estaba cegado, e outro día díxome que salira algo de agua e que, bueno, iban a reconducila as pluviais. Pois hoxe non salía algo, saía moita. Hoxe? Sí, ali empoza todo, acabase de facer a obra e xa está todo bueno, encharcado. Sí, que medre un pouquiño a erva, supoño que tamén aguantará de outra maneira. Algo máis? Sí, pedimos ya o mes pasado o pleno que atendera as dúas entradas da Inxuela, xa que, bueno, o que ven sendo a estrada ao Porto xa é outro cantar, e parece que aí non hai quen lle meta man, pero nomeadamente a que dá a carretera comarcal, dentro de pouco xa non se vai poder pasar do desnivel que hai. O sea, xa tocan os coches abaixo das fochancas que hai, nomeadamente xusto na beira da carretera hai unha xusto ao lado da alcantarilla e está desfacendo todo ese camiño porque fai unha poza enorme e, bueno... Recordo que o comentou no outro pleno, sí. Bueno, como sempre, pois os rogos atendémolos na medida que imos podendo, vale. O certo é que estes últimos 15 días a brigada tuvo moito traballo cas trombas de agua que houve aquí en todos os lados e se fixo unha labor importante de limpeza dos pozos e das alcantarillas porque, bueno, para evitar algún colapso que ainda así os houbo porque, bueno, as trombas foron importantes e non foron solamente aquí. Algúnha cousa máis? Gracias. Señor Alfonso? Eu nada. Señora Sambade? Nada. Señor Quintela? Nada. Bueno, pois entonces nada máis. Gracias a todos. Seguimos no seguinte pleno.